apenas uns minutos para a carreira do boi, a 1:30 comeza e homes do sedeño e corredores xa están quecendo porque xa sabedes que isto é actividade de risco, pero, perdoade un momento, pero a min este corredor soname. Marcos Pereiro. Que tal? Tío, xe estabas en Allarín. Eu estou en Allarín, non vou estar no outro lado. Onde queres que este? No programa? No, no programa estou aquí para sacrificarme polo programa. E Iglesias no, que estaba de carallada onte por aí. Porque como acabou o Land Robre, pois claro, ahora non. 6 meses adestrando para isto e aquí estou. É que a min dixerme que os bois están aquí xusto detrás. A ti apetecería che coñecelos? Fala allí. A ver. Explícalle aquí. Bueno, acabo de velo así de refión e non... Eso parece un pouco grande para andar correndo diante dunha bestia como esta, non? Bueno, aquí temos a Corvo e é un boi que ten 12 anos, Canto pesa Corvo? uns 700 kilos máis. Mira, pero podes dar un alumiño. Tampouco é cuestión de loumiñar. Non creo que sexa un animal que este acostumado a ese tipo. Que é? Un guanyu? No. Aí vengo boi, aí vengo boi, aí vengo boi. De quen te acordas ahora, Marcos? Unhas últimas palabras. ¿Qué queres que me acorde ahora mismo? Queres que Estou pensando santiguar en o calquer algo, cosa. pensar na Virxe de Lourdes. Aí vai, Marcos, aí vai. Valente el, o primeiriño diante do boi. Perdín a Marcos? Non, está por aí, Marcos, primeiras impresións. Ben, fixemos un quiebro o que o boi, perfecto, non? E agora, despois, ao que temos aquí neste. Va por el. Pasa que eu creo que isto está organizado facelo tanta costa arriba, eu non tampouco consigo isto. Que tal Corvo? Bueno, que eu vixo que a corda ahora mismo chegaría hasta aquí. Ti estás aquí moi tranquila, pero... Marcos é un home aguerrido, está en primeira fila, en primeira liña de batalla, non ten medo ningún a Cuervo. Eu creo que se levaron ben e agora xa son amiguísimos. Ten madeira, podémolo traer máis veces. Sí. De folgos como vas? Moi ben. Respiras inda ou...? Pa tal hora ainda parece que vou ben. Extrañaríame que outros compañeros do programa poderan facer isto. Os recomiendo que nos metamos pa aquí. Que lanza bosta. Pero que acaba de pasar? En que momento a bosta do boi é un arma arroxadiza? Non nos queren ben a Televisión de Galicia aquí, non nos queren ben. Como levades? Ides ben? Hoy va suave, pero a la tarde se viene fuerte. Aquí está o boi. Quería ir á taberna, para pedir algo na taberna. Está claro que esta tradición nace de ir tomar algo co boi e isto o boi sabe desto, non? Entonces por eso vai, intenta entrar na taberna. Como crees que vai a carreira? Vai moi lenta, non ten presa ninguna. Fai moita calor, entón cánsase ele e nos. De momento va tranquilito. Ayer por la tarde salió escopetado, se llevó a 3. Ahora é un momento tradicional donde vai entrar o boi, entra o boi, o liu a corte, está dentro. Como foi? Foi ben. Aguantamos o tirón despois da verbena de onte. Vim por ben, Sí, non vos... Dios che conserva vista. Ya levamos... Polo momento, proba superada de Marcos. Sí, moi superada. O ano que ven contamos contigo, Marcos. Sí. Chocai e Armán si que haxa un trato. Vale. Trato? Trato. O ano que ven, ben. O ano que ven.